Ben. A respiración das abellas é maravillosa para tranquilizar, equilibrar e buscar ese momento de calma interna cando estamos demasiado saturadas ou demasiado cansas, vale? Ou demasiado alteradas. Entón, é super sinxela. Tapamos os ouvidos e facemos coa boca ese ruido como se si fuera o zumbar da abella. ollos pechados, cada un ao seu ritmo. Cando necesitemos inspirar, inspirar, paramos, collemos aire e volvemos outra vez. Continuamos unha vez máis. Ben, e eh, paramos. Asegúrovos que se afacedes durante uns minutos, eh a sensación de relaxación é enorme. Eh vos sabedes que cando tiramos unha pedriña ao río, as ondas espándense. Pois eso é o que pasa dentro de nós con esta respiración. Ao vibrar, facemos como esa pedra que cae ao río e se vai expandindo dentro de nós, porque toda sabemos que temos moita parte de auga os seres humanos, non? Si ou non no corpo. Pois Eso fai unha vibración que nos vai relaxando, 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 relaxando e funciona moi ben.